Benvidos e moitas grazas pola súa presencia hoxe aquí. Recibímolos coa maior das alegrías e agradecemento. Durante moitas ocasións estivemos honrados coa súa visita a Carballo para celebrar a Eucaristía, a confirmación neste templo, tantos sacramentos. E nos veráns sempre nos acompañou coa súa presenza. O día 3 de xaneiro díxome don Antonio: como vexo que tes moitas misas, vou celebrar a misa da parroquia ás 12:30. Así que, gracias, señor cardenal. Hoxe, de xeito especial, queremos agradecerlles ao señor arzobispo que presida a Eucaristía da Acción de Gracias polos 50 anos da bendición deste templo, na festa do noso patrón San Xoán Bautista, que eu digo sempre que ainda é máis que o apóstol, porque del dixo Xesús que era o máis grande nacido de muller. Saúdo con especial agarimo aos irmáns sacerdotes que queren compartir con esta comunidade parroquial a ledicia da fe. Outros virán máis tarde porque están celebrando o San Xoán nas súas parroquias. Saúdo e agradezo a presencia do señor alcalde, que un ano máis vai presentar a invocación ao patrono en nome dos carballeses, e que hoxe pídolle que non vayan á procesión, senón que nos espere aquí porque a saúde é o primeiro. A Corporación Municipal, as benqueridas autoridades, a Comisión de Festas, a Coral Polifónica de Bergantiños, aos Coro Aires de Bergantiños e a Luís Bermúdez, que hoxe lle roubamos a catedral para que nos estrene o órgano. E a todos os festeiros e irmáns desta comunidade parroquial. Hoxe cúmprense 50 anos da bendición deste templo, que entre todos construímos para dar gloria ao Señor e reunirse a comunidade para celebrar os sacramentos. Permitídeme que lembre estas datas. O 1 de agosto do ano 72 chegamos a Carballo un novo equipo sacerdotal. E digo novo porque éramos todos novos. Hasta Manolo tiña o pelo rubio. Composto por don Ramón Antelo Pena, hoxe cura de San Rosendo, que quería vir, pero hoxe non lle permiteu a saúde, a don Jesús Barrientos e a don Manuel, que era diácono, que é un servidor. A igrexa parroquial estaba clausurada por orden gubernativo por amenazar ruína. O día 18 de febreiro do ano 73 queda constituída a Comisión Pro Obras, que foi elexida por votación. O día 9 de marzo do 1973 encoméndase ao arquitecto carballés Xosé Manuel Rei Pichel, que agradecemos tamén a súa presencia hoxe, que faga o proxecto da nova igrexa e do complexo parroquial que vai a presentar o 6 de setembro no Cine Rega. Con data do 4 de decembro do 73, recibimos o decreto do arcebispado autorizando a demolición do Templo Vello e aprobando a construción do complexo parroquial. O 27 de decembro do 73 firmas o contrato para realizar a obra con construcción en Samenedo. E o 25 de xuño do ano 1975, Monseñor Anxo Suquía, arcebispo recén chegado a Santiago, se levaba un ano, bendizo o templo e presida a misa e a procesión do Santísimo. Por iso hoxe, ao celebrar o 50 aniversario da bendición da Igrexa, queremos con todos vos dar gracias ao Señor e a cantos, coa súa ilusión e xenerosidade, fixeron posible a construción deste templo material, e tamén cantos ao longo destes 50 anos fixeron posible a construción da comunidade de Pedras Vivas que é esta igrexa. Como vedes no cartel da entrada, non solamente hoxe, sempre esta igrexa, esta parroquia ten as portas abertas e o noso desexo, o noso programa é abrir portas, acoller e construir comunidade. Gracias, pois, a todos
vivamos con devoción, con fe, en acción de gracias esta misa.